de facer un muro ou un banco dos bicos en colaboración con as Panaes. A idea principal era que viñeran os rapaces aquí a pintar comigo ou eu a pintar con eles, pero polo tema do Covid pois non puido ser. Entón, para manter de algunha maneira a esencia do proxecto de traballar xuntos con motivo dos bicos, fixemos este mural no que vemos pois un entorno moi amoroso, no que están colgadas unhas banderolas, e nesas banderolas están integrados os debuxos dos rapaces e as rapazas das Panaes. Fixemos este fotocall co banco de protagonista para ter aquí un recuncho nas pontes no que poidera vir a xente a bicarse. Bueno, non teñen por que ser parellas de enamorados, ni nada polo estilo, non? Porque hai bicos de todos os tipos, de nais a fillos, os avós, amigos, etcétera.